Hola, buenas. Estamos aquí en la sala Capitol con Alejandro de la banda Bayuca. ¿Qué tal, Alejandro? Muy bien. Y le voy a hacer unas preguntiñas, ¿vale? La primera de ellas es que Bayuca se caracteriza principalmente por la exploración de sonidos cercanos. Combina lo ancestral y lo contemporáneo. ¿Cuál es tu mayor fuente de inspiración? Bueno, moitas visións do que representa Galicia para min, tanto en plano, pois, tanto do mar, dos bosques, pero tamén da música, da xente, todo eso mesturando pois con a idea de conceptual máis actual, non? Que esa é un pouco a mestura do proxecto. Barullo, tu último disco, tiene un sonido muy de club, ¿no? Con la inserción de las voces ampliadas. ¿Barajas una posibilidad de dar un giro, de expandirte y de samplear recogidas de canciones tradicionales en la zona de Cataluña? Bueno, en principio sí que a miña idea sempre era centrarme en Galicia, pero tamén toda a música que hai ao redor de Galicia pode me interesar. O sea, se me preguntaras se música africana ou música así, seguro que che diría que non. Estou vivindo en Barcelona, Sí. pero bueno, sígueme resultando un pouco invasivo, non? De repente ir a un lugar, a unha música que non é miña, e adentrarme aí. Realmente se o fago en Galicia porque é onde estou cómodo. Donde estás más cómodo. Sí, e porque sinto que forma parte de min e da nosa cultura, non? Por iso, estes produtores viaxeiros a min a veces cóstame, non? Entender ou darlle como certa esencia, non? Do que están facendo. Vale, maravilloso. Relacionado con las recogidas, en Galicia tenemos el cancioneiro popular galego. Bueno, yo tuve que estudiar un poco de esto porque soy profe de música. Y las principales recogidas las hacía Dorothy Schubart. ¿Has empleado alguna cantiga de este cancionero en particular? Sí, sobre todo en Embruxo foi unha referencia. En Embruxo sí que revisei moito as coplas todas, e aí foi onde máis explorei, non? A hora de... Sobre todo había moita mestura de coplas con poetas tamén do século XVIII, XIX, ao final fagome un mix de todas esas letras e poemas que vou atopando. Qué curioso. ¿Tienes alguna predilección por instrumentos representativos de Galicia? Bueno, todo vai por épocas, igual que de repente tes unha canción que che gusta máis, e creo que cos instrumentos tamén me pasa, sobre todo hai certos instrumentos que a min me apaixoan, que igual de repente non os emprego, sabes? Neste disco non hai tantos pandeiros, que en Embruxo sí que había moitos pandeiros, hubo un momento que estaba obsesionado co seu son, as pandeiretas sempre me funcionan, entonces, bueno, hai instrumentos que sempre están aí. Unos encajan e outros non. Sí, entonces, bueno, ao final para min, tanto cando estou subido ao escenario, o máis importante é o que axuda a que o show vaya mellor, cando estou compoñendo unha canción igual, non penso que haya que meter algo porque sí, senón que busco que sexa o mellor para a canción. Vale. El entroido y sus personajes está presente en algunas canciones, en Alentejo. ¿Por qué has escogido este tema en particular? Pois, aparte de que era un dos que queríamos traballar como sinxelo, parecíame que era unha ponte interesante que de repente adentrarme nunha música portuguesa que non era do norte, senón que era unha música máis tirando ao sur, como eran estas músicas do Alentexo, parecíame interesante que facer unha ponte dende Galicia, pasando polos personaxes do entroido do norte de Portugal e chegar a esas voces. Unha unión galaico-portuguesa. Sí, un pouco ese eixe atlántico, para relacionar esas voces cos nosos entroidos e tamén cos entroidos do norte de Portugal. Vale, qué bonito. Entre tus diversas colaboraciones con Carlos Núñez, en Solsticio, Alba Reche, en Diamante y la Mare, Ole y Lía, en Baitú, son artistas de géneros muy diversos y diferentes. ¿Qué es lo que buscas para hacer una colaboración? Bueno, moitas veces tamén busco sentirme cómodo con esas persoas, hai veces que hai admiración, non? Como o caso de Leilía, como o caso de Carlos Núñez, a veces tamén intento que sexa unha homenaxe hacia esas persoas. Cando son artistas máis contemporáneos, máis actuais, pois sí que busco ese trato con eles, non? E outras veces pois hai esa parte de homenaxe. Pero bueno, teñenme que fascinar tanto as súas voces, os instrumentos que toquen, como tamén a forma que teñen de enfocar o proxecto, non? Cando o proxecto vexo que é unha cousa moi cuidada, seria,
é cando normalmente casa co que fago, non? E creo que un pouco a liña das colaboracións van un pouco aí. Muy bien. Siguiendo con las colaboraciones, en la radio de mi cole donde trabajo suena Veleno con Rodrigo Cuevas del 2021, que está cantado en diferentes idiomas, que tienen en común la tradición galega y la asturiana. Pois eu creo que hai moita relación, non? Bueno, ao final, nas músicas do norte, na península en xeral, hai como moitos puntos de unión, as xotas moitas veces é algo do que máis se une, pero bueno, creo que en Asturias hai moitas cousas en común. E non sei, cando estivemos traballando con este tema pareceume interesante, non? Porque estábamos traballando con coplas e de repente vin que Rodrigo estaba aportando coplas en asturiano, tiñamos algunha en castelán e ao final pois foi a idea esa de facer unha en galego, unha en castelán e outra en asturiano, non? Sí, Creo que ao final fixo idiomas. como unha unión un pouco de toda ese norte da península. Vale, y volviendo a Barullo, la portada, que he investigado un poquito, ha sido diseñada por Carlota Pereiro. Ese punto abstracto y colorido la hacen única, yo creo. ¿Cómo surgió esta idea? Bueno, a min de sempre me gustou moito que ela facía, fai bastantes anos que a coñecía cando eu estaba vivendo en Santiago, que ela é de Santiago. A verdade é que creía que podía aportar ese toque contemporáneo que eu estaba buscando a hora de definir este disco, non? De pensar nunha Galicia máis actual, incluso mirar cara ao futuro. É verdade que igual os traballos de Carlota non é o máis futurista posible, porque hai cousas inspiradas tamén en pinturas máis digamos, modernas, por así decirlo, pero para min sí que significaba un pouco a relación de gustos que eu teño e o que estaba buscando, non? Entonces, creo que o diseño foi todo brillante. Para mí quedó espectacular, desde luego. Vale, tu proyección es imparable en este momento. ¿En qué lugar te gustaría tocar ahora mismo? Bueno, ao final vou paso a paso. Sí. Disfruto con todo o que fago, vexo que ahora que estamos en xira de salas a xente está apoiando o proxecto, que ao final eso é o principal, non? Entonces, bueno, é ir paso a paso, teño ganas de seguir viaxando, de volver a irme lonxe, porque fai como 2 anos ou así que non... Bueno, estive en Colombia o ano pasado, pero apeteceme como estar eso un mes igual por aí viaxando, entonces, bueno, non sei. Disfrutar os procesos tamén, que cada momento é bonito tamén. E gústame quedarme sempre con as historias que pasan fora, non? Todas esas anécdotas que vas descubrindo cando estás, non sei, en México ou en Marrocos, entonces, bueno, eso tamén é algo que me gusta. Vale, y la última pregunta, hoy estamos aquí en la Sala Capitol, en Santiago de Compostela. ¿Recuerdas algún concierto en esta sala que te haya marcado cuando vivías aquí en Santiago? Pois, sobre todo a mí en Santiago gustábamos concertos en salas máis pequenas, tipo Sí. Cachán, bueno, ahora non sei como se chamará, pero bueno, había como así salas pequenas que me gustaban. En a Capitol, pois sí, hubo algún concerto que me gustou, pero mira, por exemplo, por darche un dato curioso, aquí vin a Crystal Fighters, que, bueno, un grupo de Londres, Sí, sí. e de repente ahora son eles os que me escriben a min, entonces é como, bueno, non sei, as vidas van cambiando, non? Sí. Por así decirlo. Muy bien, pues un placer hablar contigo, que hayas contestado estas preguntas. Vamos a disfrutar del concierto ya aquí en la Sala Capitol. Gracias. Gracias.